Moi bons días. Ven conmigo e baila, home, xa de mañá. Ollo, ca receita doxe. Como estamos? Vades flipar ca receita porque, bueno. Primeiro, bons días, como sempre. Encántame estar aquí outra vez cociñando con vos. Traemos unha receita como tuneada, así un pouquiño, pero é casi fusilada ou copiada de outro sitio. Xa falaremos da historia porque é ben interesante. Primeiro, unha receita das que me gusta, 4 ou 5 ingredientes, non máis. Sinxela, doada para facer tal, e con moita proteína, con moita vitamina, con moita verduriña, con moito tal. A ver que nos di despois Lidia. Mira, por aquí, un bo par de toros de bacallao. Encántame este peixe. Home, creo que hai 150 recetas e moitas máis de bacallao. Allo, un pouco de cebola, tomate, patacas, neste caso, en vez de langosta, lagostinos e un chisco de viño. Como me gustan estas receitas con moi pouquiños ingredientes. De feito, encántame. Por qué? Porque moita xente a veces está aí no seu historio, Lidia, facendo o que levas can tantas cousas, xa me perdí, xa non quero cociñar. Pasa ou non? Bos días! Bos días, Iván, que tal? Moi ben. É que parece, ademais, que hai que utilizar moitos ingredientes para que saiba ben. E non é necesario. Eu sempre digo que depende da maña de quen cociñe, non dos ingredientes. Ai, é logo que... Espera. Eu algo de maña teño algo, que hai nos moito mellor, na casa aí, hai algo aí na casa que dame 1000 voltas, en serio. Bueno, e os demais terán que practicar máis. Bueno, é cuestión de práctica. Eso é totalmente certo, pero moitas veces cando vos siga andando pola calle, mira, tens que facerlle, meterlle esta historia ou outro. Acertan, moitas veces, consellos. A min escoito sempre todo o que me dicides. Estou todos os días a aprender. E hoxe, vos, ides a aprender algunha historia. E non é a raquetear, xa veredes por qué. Imos facer xa un pochadiño con esta ceboliña e con esta e tal, e sobre todo, imos a falar un pouco do que vos contaba desta receita, Lidia, porque, además de levar poucos ingredientes, é unha cousa que tal. Esta receita empezaba, inicialmente, como unha receita que se chamaba ajo arriero, vale? Non lle vamos a quitar tampouco o nome do que é ajo arriero con langosta, vale? Bueno, ajo arriero primeiro, que moita xente estará aí, que se é algunha de Cuenca ou por aí, ou de Murcia, tal, pensará, eso non é ajo arriero, non leva tomate. É verdad. Hai dúas acepcións para este prato, Lidia. Por exemplo, isto pasa moitas veces que se chama dunha forma, pois ajo arriero, se estás no norte, en Pamplona, País Vasco, por aí, Navarra, tal, vale, pois chámaselle a un tipo de pisto máis ou menos como este, que se fai con cebola, allo e bacallao. Neste caso, nós aromatizamos con un pouco de lagosta e historias, o sea, neste caso de lagostinos, pero se vas para Cuenca e por aí, o que se chama iso é como un paté que se fai con pataca, que tamén fixemos con algo de ovo cocido, e machacase todo xunto co allo e tal, é atascaburras tamén, chamado, vale? Entón, depende no sitio no que estés, chámase dunha maneira ou doutra. Metemos un pouco de lume, pasache con algún prato e temos así alguna na cabeza algo que se poda pasar igual. Hai moitos platos que sempre hai esa discusión. Pareceme perder o tempo discutir. Mira, chamámoslle como ti queiras, sabes? Al final, a cuestión que saiba ben. Pois, por exemplo, acórdame agora, como lle chamas ti ás filloas? Agora ti como chamas ti ás filloas? Chamolle filloas. Es que feixós, que non son filloas, que as filloas son con leite. Como non? Na miña casa as filloas son filloas. Na tua casa faz filloas e a filloa con caldo do mítico despois do cocido para comer como... Sí, claro. Filloas, que feixós. Mira que inventaches un día un feixón, por aquí hai xente xa que está remexendo. Por detrás da cámara está, filloas, non existe, sí. Existe, faime caso. Filloas. Bueno, pois iso faise con moitísimas cousas. Neste caso, a historia que vos quería contar, que che quero contar a ti tamén, é a seguinte. Parece ser que as hermanas Gerendiain, ou algo así, non me fagades moito caso con estas historias, porque a veces eu vou me inventando os nomes, ali por Pamplona, eran 9 irmás. Todas rapazucas que quedaron sen pais moi pronto e que tiñan un restaurante. Pero, a veces a necesidade pasa moitas veces nas nosas casas e tal, e nas nosas historias, pois polo que sexa, porque neste momento tamén era 1934, recordo que colleron o tal que leín que collían a historia. Isto todo que sempre que vou lendo. Pois resulta que esas 9 irmás colleron as rendas deste restaurante, desta historia que tal, e empezaron a facer pois unha cociña de alta categoría. Vale, non estaban acostumados a que por ali por Pamplona que se comera tan ben. E facían un ajarriero que facían con langosta. De feito, xa finalizando na Segunda República, xa estallan xa que en forma, empezaron a chamarlle
as pocholas. Polo tanto, estas irmás que empezaron como que eu non quero porque meus pais colleron tal, empezaron a facer deso. Eso pasoulle a meu pai, que non quería mallar no toxo e tive que mallar no toxo, e moitas veces que pasa por aí. Eu non quería ser mariñeiro, pero meus pais eran mariñeiros, non pasa eso en Galicia, Lidia. Home, a necesidade ao final agudiza o inxenio, é dicir, non sabes os recursos que tes ata que ves na obriga de empregalos, claro. Aí está, exactamente. Pois pareceme unha gran reflexión. Un di, é que eu non vai pa eso. Vales, faime caso a mí. Se tes a necesidade, vales. Vale, sí, como que non. E mira o que vamos a facer aquí. Vamos falar xa un pouquiño tamén desta receita. Vamos a empezar con esa ceboliña. Eu sempre, esta música moito me gusta. Mira, Lidia, ti non sabes. E a min o cheiro. Ai, verdad, é verdad, ese cheiriño, ben bonito. Facemos sempre unha cousa, un pouquichiño de sal, vale? Aí, para que vaya tamén suando. Baixamos o lume, queremos que se vaya pochando, vale? Pouco a pouco. Sei que é verdad que teño un pouco de lume forte, pero agora, como lle meto ben de cebola, xa baixa a temperatura. Isto é unha cousa importante na casa, vale? As temperaturas hai que xogar con elas. Sí que estamos acostumados. Na casa que tes? Non che preguntei nunca. Lume, inducción, que tes? Teño vitro normal. Tes vitro normal, vale. Que che parece cociñar con lume, con vitro? Vai esa diferencia, tal? Totalmente, o sea, son moi partidaria de cociñar con lume, pasa que non podo, pero... Vale, eu nas casas, se fora con leña. Bueno. Ese tivera tempo. Ese tivera tempo, para cortar a leña. Ese fora máis guapo. Vale. É imposible ser máis guapo que a min. Bueno, xa está este home, de verdad. Bueno, xa estamos. Vale, espera. Vamos a ver, temos un pouquiño. Vou coller os allos. Pasamos allos por aquí tamén. E sabes o que podes ir facendo? Veña. Hai unha cousiña e tal. Quero que me peles unha pataquiña, que despois vouche mandar algo de traballo, xa verás. Vale, eu con 3. Coitelo. Esta puntiña para ti, perfecto. Eu o que vou facer é estes alliños, metelos aí e directamente tal. E despois imos falando, pasa, por favor, estamos na cocina e estamos todos. Unha cousa que quero saber. A ver, a saber. Por exemplo, non, vou preguntando, vou sabendo que che parece? Gusta o bacallao a ti? Porque aí vou mira, o bacallao, o che gusta ou non che gusta? Este é o que hai. Era o que che ia dicir eu, porque vexo na consulta que hai alimentos que ou amas ou odias, e un deles é o bacallao. Outro pode ser a canela ou os coandros, non? Son alimentos que ou che gustan ou na. Eu son do team bacallao, 100%, Eu team bacallao. E o coandro... Que dis? Non me gusta o que cambia o sabor dunha simple ensalada, botarlle un coandro aí picado, sí, non me é digas. verdad. Ves, mira, Lidia, tes a razón. Que non nos escoiten mexicanos, Acabasme de convencer. Cambia moito o sabor, tanto que se lle boto coandro unha ensalada, teño que tirala. Non hai dios que traen un coandro. Sabes a que me sabe a min? A xabón. Te sopa da alma. Non, escoita, que eu estuve lendo esta historia, que eu cando digo por que me pasara isto, que non me pasa con todo, parece que é algo xenético. É verdade. Vale. Verdade. Que? Contame, que te has de saber máis que a Igual que hai a versión xenética por o sabor amargo. A de cando non sei exactamente a explicación, pero, por exemplo, me pasa que cos sabores amargos, o sea, non tolero sabores amargos, a cervexa... Non che gusta, non che gusta a cervexa? No. Error. Temos que botalo pero na casa. non é por nutricionista, que non me gusta. Sí, o sea, ese sabores tal. O sea, que tamén existe o tema que me estabas a contar, para facer interesante na casa. Mira, cousas que non paramos de aprender. Mira, isto gústame moito. Este allo non o quero. Beto palí, que xa me parece bastante con esa cebola. Vou lavar a pataca. Sí. Mira, o que me estabas a contar, Lidia, entón, é algo xenético como do coandro, que leín por aí tamén o tema do amarguexo das historias. Sí, parece ser que non é algo de acostumarse ao sabor ou non, sino que é algo que xa nacemos con esa versión. Non recordo a explicación. Vale, pero sí que ten unha base xenética. Pareceme increíble. Mira, teño por aí unha cousa, pero espera, antes de que empeces, quero que vou a meterme xa con este allo aquí, que está esa ceboliña dourando, porque imos a facer dourar esa ceboliña un pouquichiño, se precisamos un pouco tal, pásame o viño, quero telo por aquí. Hai unha cousa na miña casa que sempre tal, un pouco de viño, un pouco de auga para ir controlando a temperatura. Eses truquiños que ti xa tes colleitos na tua libreta, é unha maravilla. Colles un pouquichiño, vale, de viño, mira, baixas a temperatura, amigo de Vigo. Hai que avisar de que vas facer estas cousas, home. Que leve un susto. O flequillo estaba ali, o meu estaba aquí, tranquiliños, aquí ben benditiños. Vale, e o que vou facer é deixarte un pouquichiño de sitio nesta táboa que che vou limpar primeiro, porque creo que me fagas unha cousa. Bueno, xa me está mandando traballar. Bueno, me traballar aquí, se estamos aquí traballando os dous, non é moito máis bonito traballar en equipo. Sí, é verdade que non sei estar sin facer nada. Vale, pois vamos facer unha cousa. Teño unha mandolina por aquel caixón, creo, xa verás. Sabes o que é unha mandolina? Sei. Home, claro que sei, como non vas a ver. Vale, perfecto. Pois agora quero que esta pataquiña
fagas unhas rebandas pequenas con ela, xa me veño para aquí. Vai facendo, a ver que me das. A ver se non corto un dedo, Por favor, importante, non cortes un dedo na casa, por favor, Son un todos. pouco cafre. Vale, eu aquí, mentras ti andas a cortar, é fácil, é sinxelo, Si ou que, sai ou non sai? Bueno, penso que ben, non? Bueno, que sabe que eres ti, o que eu che diga, pois é o que facemos nós. Mira, vamos coller un destes. Vamos a poñelo por aquí, por exemplo, un pouquichiño de lume, Lidia, porque imos facer unha pequena pataca panadeira. Entón eu, que as pocholas eran unha maravilla de rapaza, que se habían moito máis camín do jarrero con lagosta e con tal, aquí con lumbrigante, que te faríamos en Galicia, seguramente, nós con lagostinos, porque o carto está o que está. Vale, colle unha caixa a bo prezo, eras tú facendo, vale, pois diferentes receitas que tamén aproveitando, como que non? Ademais, se desconxelades algo que está conxelado, isto tamén o vas a ver, Lidia, non se pode volver a conxelar. No, efectivamente, isto é importante. Vale, cuidado cos dedos nas últimas partes da pataca. Estou máis pendiente de deso. feito para un segundiño, que igual xa me chega con eso, vale? Un segundo de todo. Agradezo, cho. Vale, mira, eu, aquí, un pouquichiño, mira como vamos facer. Xa verás como che gusta isto que che vou facer agora. Aquí, un pouquichiño de aceite tamén, unha ove. Isto, lume pequeno, que se vaya. Eu empezo a facer un pouco de muñeca e teño todo isto no seu sitio. Mira, esa cebola que se vai apochando. Vamos meterlle agora un pouco de tomate relado, vale? Pero primeiro que imos facer é coller esta pataquiña e empezar a metela aquí. E dirás ti, ai, que tal? Eu quero que se vai apochando, vale? Polo tanto, vou facer como, mira, unha historia así. E ademais con pouco aceite, que moita xente cando fai a pataca panadeira pensa que ten que cubrir co aceite. Vale, pois pareceme ben que digas eso, porque vamos a como un medo confeitar, que hai como un certo vapor, e como temos que facer aquela historia co tomate, e teño tempo, porque sei que necesito que sexa xa, bueno, pois teño que meter un pouco de metal, teño que fritilas. A min, así pareceme que quedan moito máis melosas, porque non estou a fritir, estou a confeitar, máis ou menos, vale? Pouco lume, se vedes que teño aquí un lume pequeno, vale? E vou facendo unha camiña, así, que se vayan movendo. Un chisco máis de aceite por riba se o preciso, vale? Vou facendo capas. De feito, vai quedar como un pasteliño, vale? A min isto encántame. Hai unha cousa importante que é o seguinte. A miña sogra, cando fago algunha historia destas, empezo a facer a pataca desta maneira, e mete depois un pescado ou calquera historia, di, a mellor pataca que como é cando faz así panadeira. E a min tamén. Nin fritida, nin cocida, cando se enchucha de todo o sabor. Mira como chegaba esta pouca. E depois como luce, porque claro, o ser así finiña e tal, vai lucindo, fai unha capa perfecta. E moita xente cando pensa en patacas pensa en fervida ou frita, como se non houbera máis opcións, non? E moita xente di, quero reducir as frituras e pensa en pataca cocida, e non me gusta pataca cocida. Hai máis opcións, non? Esta pode ser unha opción con pouco aceite, como acabas de dicir, no forno, machacadas, catona. Outro día falabasme que era unha cousa moi interesante, que quedei así un pouco calado, porque estaba un pouco dicindo, carajo, como sabe Lidia de todas estas cousas. E pásame que eu cando teño as codias, en vez de facer nos cachelos, non son moi... se van no forno e tal, me parece. Pero a veces teño a codia, lavo-as ben, e cando pelo, deixo-a para meter no forno con especias. Pois un pouco de noz moscada, un pouco de pemento non sei que, un pouco de outra historia. É unha receita de aproveitamento e, ademais, a nivel nutricional ten interese porque estás comendo a fibra. Pero se a tostas ben, además, que está riquísima. Sí. E que sabe tal, ten como dentada, tal, a min encántame. Vale, mira, isto xa acabamos, verdad? Esa pataca tira a palo, deixámola ese cachiños, se me falo o favor, le damos todo eso limpiño, vale? Isto aquí posto, mirade que cama estou a facer. E agora, con isto, o sea, non só sei que todo o rato que sei historias novas de nutrición, historias novas de unha cousa da outra, de que pasaría co bacallao, de como desalgamos, que vamos a mirar ahora tamén un pouco como é a técnica perfecta dese desalgado, como se vai tostando tamén esa cebola, pero ademais, limpa a tábua. Eu estou... Bueno, estás mal acostumando, No, bueno, me limpa a tábua porque non estou a parar. Mira o que fago, tráeme ese tomatiño, ímolo pelar rapidamente, vou facer unha cousa tal que así, vou non botar aí e imos facer un pequeno corte desto da tele para que se vaya facendo esa pataquiña pouco a pouco, a que lle vamos a quitar xa lume de todo para que se vaya tal, eso sí, aquí un chisquiño de sal agora por riba, e mira, unha cousa que sempre me gustou e que che vai gustar a ti tamén, é que miña sogra sempre di, aquí está o truco. Mira, teño aquí un pouquichiño de vinagre. Vinagre? Este toque ácido que lle metemos a pataca para min é, como che diría eu, o bocati de Cardinale. Iba a ser unha pataca normaliña e con 4 gotas, nada máis, empeza eso a coller un pouco de sabor que xunto ca cebola despois pochadiña imos flipar. Vale, aquí baixamos a temperatura con un chisquión de viño, Lidia, non se vai, xa non vai, porque ten menos lume. Mira boto para atrás. Mira como aprende, non vai a ser que pase algunha historia rara. Eu o que fago é un corte
A ver, isto quedou así, que parece que se enganchaba. Un corte desta maneira. Mira, o tomate. E agora, este tomatiño, aproveitamos sempre os tomates que estén ben maduriños, vale? Mira unha cousa, así, que propiedades os tomates podemos salientar neles así, en plan, que teñan... Porque mira que cando a horta dá tomates e empregase unha salsiña, o gazpacho. Que me podes contar un pouco do tomate? Así tamén aprendo. Sobre todo a vitamina C e a fibra sería o máis reseñable do tomate. Hai a discusión de se é unha froita, se é unha verdura, non? Vale. Aínda que botánicamente é unha froita, nutricionalmente falando, meteríamos no grupo das verduras e das hortalizas, vale, non? perfecto. Sempre hai esa dúbida. Vale, pero neste sentido ten moitos hidratos, ten moita historia. Ninguna verdura e hortaliza ten moitos hidratos de carbono. E se estivera son intrínsecos, naturalmente presentes. Non temos que escapar dese tipo de hidratos de carbono. Por favor, estas dietas que non se come verdura porque ten moito hidrato, que non se come leite porque che fai non sei que, che fai mal porque está testado, sí, pero senón hai que comer de todo. Verduras e hortalizas benvidas sempre. Vale, bueno, eso é maravilloso. Vale, pois entonces, como che dicía eu, teño isto, que como está ben perfectamente reladiño e ben tal aí na casa, como sabemos isto, que queda esa pel perfecto, Lidia, gracísimas, todo aí metidiño, nos acabamos de relar isto, e agora sí, como queremos que quede un pistiño, esa cebola, como vedes, ese allo xa está no seu posto, abre aí, que xa meto eu sopa aí para fora, perfecto, ben, isto para aquí, facemos ese toqueciño, vale, isto aquí tamén, e isto para aquí, mira, ala, fora, trapiño do cociñeiro, como sempre, collemos isto por aquí, ese tomate, para dentro, dun golpe. Vale, agora sí que podemos subir un chisquiño ese lume e nós quedamos aquí, agora a traballar. Agora, o que che dicía eu moitas veces dese mimo, e na casa tamén. Paciencia, se tes unha salsa caseira xa feita, pois xa temos un traballo feito, que isto tamén o que dicía, cando temos excedente de tomate ou calquer historia, como trucos, como batch cooking, non? Que unha cousa que moita xente fai salsa de tomate caseira, non? Para aproveitar os tomates da horta, envasas na casa. Cuidado cas conservas caseiras, que non vale só con que fagan o vacío, que moita xente pon o bote para baixo, pensa que facendo o vacío xa está. Hai que fervelo. Hai que fervelo. 15-20 minutos, e se son 40 non pasa nada, que ferva, ese oxígeno que queda dentro vai salindo perfectamente en botas. Eu, de feito, aquí embotamos na casa, embotamos moitas veces hasta o bonito, cando está de tempada ou calquer cousa. Vale, pois nós, pataquiña aquí facéndose pouco a pouco, vale? Vamos ir mirando un poquinho de aceite se precisa, pouco lume, isto pochando, e dentro dun anaco volvemos co lagostino, con ese bacallao, para empezar a facer 4 cousas, xuntar todo, e lamber, chisquilichasqui, e vémonos aí, xa verás. Paparé, pel fora tamén, viña, aquí, estamos a preparar ese bacallao, vale? A pel, por certo, ímola como acompañar un chisquiño despois para que mentras coza os últimos 5-10 minutos que deixe tamén esa xelatina, ese coláxeno todo aí. Pero despois quitarémola, vale? Oxe. Así que o que fago eu é directamente, moitas veces ahora teño que poñer un pouco máis limpo isto, vou facer como uns toradiños pequenos, vale? Mira, de feito vou facer isto, unha cousa. Primeiro vouche dar a ti. Hai que dar traballo á xente, xa verás, porque mira, vale, facemos un pequeno repaso. Rápidamente, antes de que te poñas cos lagostinos, que vou querer os corpiños, vale? Deixamos as cascas aí, máis as cabezas, vale? Para un caldiño, vale? E teño por aquí, resumo, ven comigo, que quero que vexas in situ isto como vai. E ti tamén, achégate. Pataca, vale? O chop chop. Fritidiña, con ese toque de ácido que xa tamén vai evaporando, que non queda, porque parece... Vaime saber a vinagre. Vai quedar perfecto. Eso quero probar eu con vinagre. Vale, xa verás. Entón, dinlle a volta, eso sí, queda así como crocante, dinlle a volta, e quedaron aquí xa un pouco tal, estáse facendo por outra parte. Agora, ese pisto de tomate, pisto, que neste caso non é un pisto, porque leva solo tal, pero sí, ese sofritiño dese tomate natural relado con esa cebola, máis ese allo en condicións, ajo arriero, vale? E agora, teño isto por aquí, e o que fago eu é coller un chisquiño, pois esta pel, por exemplo, ir sacando, e meto o coitelo e tiro. E ti, o que fas, directamente, vale, que? Ir pelando os lagostinos. Exactamente. A ver, así imos facendo diferentes cousas. Mirad a pel, que se tedes uns coitelos ben afiadiños, sal perfectamente, vale? Non hai problema ningún. E o que fago eu é meter como desalgamos o bacallao. Boa pregunta, porque é difícil collerlle o punto. Vale, pois vou contarvos unha historia como fago eu. Cando é un torado así gordo, vale, potente, bonito, lustroso, pois 48 horas, máis ou menos, vale? E cada 6, quítolle
cando vexo que é unha torada que está tal. Se é un pouco máis fino, con 24 horas e cada 12 horas o cambio, cada 8 en vez de cada 6, exactamente igual, incluso unhas migas que moitas veces falamos, que son máis económicas, que é bacallau igual, vale? Pois debaixo do grifo, son unha miga de calidade tamén, verdade? Debaixo do grifo, 10-15 minutos, quitamos o sal todo e temos perfectamente posto. Aquí, eu vou facendo estes bistecs, así como fago. E para a xente que non sabe cociñar moito, que opinas dese bacallau que ven xa conxelado de salgado, no punto de sal? Pareceme unha maravilla. Por exemplo, eu prego moitas veces ese bacallau, moitísimas veces, non nos equivoquemos. Por primeiro, porque a veces hai ofertiñas, vas vendo e tal, e que moitas veces tamén hai que ter moito cuidado. Falamos dos tempos. Auga fría e neveira. Claro, é moi gracioso, é neveira. Ti pon auga fría e deixo 48 horas fora. Xa verás, empeza a fermentar, eso cheira, pero cheira mal, non? Ese é un bo apunte. Vale, eso é moi importante na neveira, sobre todo que tal. E despois, pois neste caso, nós, que en vez de lagosta imos meter un puño de lagostino tamén, me damos dalle sabor e tal. Pero tamén quero saber que comentamos un pouco eu e tal. Ti, Iván, es de chupar as cabezas das langostinos, das gambas... Eu son de chupar. Home, logo, como dá de chupar? Que pasa? Hai unha cousa, xa sei que me vais dicir algo do cadmio destas espera. Bueno, ti sabes moito. Valo comentar mellor que a min, seguro, pero supoño que tamén está en canto tomas. Non, explícanos un pouco entonces eso, por favor, Lidia. Bueno, vou a resultar un pouco impopular, A ver, bueno, eso sí, porque dicir que non podes chupar unha cabeza un lagostino é moito dicir. Sabes que pasa? Que, bueno, que a contaminación do mar, pois hai centros metales pesados que a veces se acumulan en algúns órganos de algúns, pois, produtos do mar, non? E sucede con este tipo de crustáceos que na cabeza é onde teñen o fígado e os riles, non? Vale. É onde se acumula o cadmio, non? Que é un metal pesado. Que pasa co cadmio? Que non o eliminamos. É dicir, ten un efecto acumulativo no noso organismo, non é algo que podamos eliminar cada vez que comemos. Eso queda aí para toda a vida? Efectivamente. Para toda a vida? Claro. Vale, mira, entonces, pode danar os riles ou a Organización Mundial da Saúde o relaciona co cancro, non? Por lo tanto, recoméndase non tomar a cabeza destes crustáceos, esa carne escura que está na cabeza, é onde está a maior acumulación de cadmio. De feito, ten 4 veces máis que o corpo. Vale, non sei pantale, pero isto é increíble. Pregunto, en plan, simplemente cadmio, porque eu tamén escoitar algo do mercurio e do historia, non facemos a... O mercurio está máis presente en especies de peixe azul de tamaño grande, non? Principalmente no atún vermello, que non é o que ven en lata, sino o que se vende en filetes, non? Para cociñar, o tiburón, o peixe espada, vale, lucio, son as 4 especies que hai que limitar en colectivos vulnerables, non? Por exemplo, no embarazo, menores de 10 anos... O sea, priorizar o peixe azul de tamaño pequeno. Vale. Pero, sobre todo, se estamos ca lactancia, co embarazo e menores de 10 anos, evitar estas 4 especies de peixe azul. Vale, entonces vale, perfecto. Quédame perfecto con o mercurio. Pero teño unha cousa, un apunte que ahora que teño aquí, teño que preguntar. Nos caldos, tampouco cabezas. Tamén vai ser ese cadmio, tamén vai para aí, vai para tanto. Quer dicir, aquí hai unha cousa que tal, 4, 5, 6 cabezas para un supercaldo, canto cadmio pode haber xa? Non é o mesmo. Non podo chupar nunca unha cabeza na vida, nunca máis, pregunto. Non é o mesmo. O máis importante é esquivar esa parte escura, esa carne escura que está dentro da cabeza. Vale, é canto menos mellor, non vale, podemos ter unha cifra, dicir, a partir de aquí ven, a partir de aquí mal. Claro, isto é canto menos mellor. Bueno, pois eso, de vez en cando, un pouquichiño, como facemos sempre, hai que intentar traballar un pouco con esa historia na cabeza, e pouco a pouco tal. Mira o que facemos nós. Vas limpar as maus, eso acabáchelo, vale? Collemos, eu paso isto pa aquí. Por qué? Apago este lume, porque xa verás, o pisto está feito, tostadiño, de feito estaba ya falando, empezou a sacar tal, collei un pouquiño e con ese viño xa lle quitei ese socarrá que se vais facendo. A pataca está perfectamente lista. Teño o lagostino que me acabas de facer ti tamén por aquí. E o que fago eu agora é poñerlle lume, cuidado non te queimes, a isto. Eu sempre fito un pouco po lume, ti igual estás mirando, pero digo así, pero que carajo fai mirando? Porque estou amenazando. Amenazando a que? A cociña. A que amenazas? Home, como se non sai o lume, digo, non paramos de cociñar. É como mirar así un pouco fiti. Son así un pouco lambón, xa verás. Vale, xa me irás coñecendo máis. Mira, e aquí, metemos eses cachiños de bacallau. Para min, isto xa empeza a ter outro tal. Hai xente que lle gusta os cachos máis pequenos. A min, que se encontre un pouquichiño e que non se faga demais. Porque se é moi pequeno tamén, é máis fácil que entre o calor e que estrague o produto. E isto é importante. Así que, na casa, atendede ben. Aí temos eso. Agora, eu, perfectamente, vou colocando tamén esta historia. Así, e así. Xa veredes como vai tal. Este caso sen cabezas, vale? Para facer caso
a nosa compañeira, quitamos este tal, había un anelillo. Ai. Perfecto, metemos eso. E agora, tan sinxelo, señoritos e señoritas, como coller este pisto e botalo por riba, vale? Mirade, aí, empezamos a traballar un pouquiño, ese pistiño, todo, por riba. Cebola, tomate e allo, nada máis, estás aí babexando, casi. Non che digo nada. Fame. Mira. Este plato ten todo o que me gusta a min. Ai, sí que sí. Eu sei, Lidia non dá, pero é comedora, Gústame cociñar porque me gusta comer. Vale, eso por aí. Ese pouco viño, senón un pouquichiño de agua. Vamos facer esta historia que é importantísima para que faga un pouco de vapor. E agora, nós, vale, empezamos a facelo de sempre. A mirar ben, tranquilamente, e toquetear, mirar como baila toda esa historia. Se queremos tapar un pouco para concentrar a cocción, collemos unha tapiña, vale? E facemos así, para que esa condensación en 4 ou 5 minutos vaya collendo todos os sabores. O pouca auga que ten ese bacallao, esa historia do pisto, esa pataca con ese ácido que lle puxemos. E por suposto que se me está olvidando, non me dis nada. Simplemente por riba e polos lados para que vaya soltando esa xelatina. Despois quitarémola, pero agora ese calorciño vaille... É suficiente para que se coza o bacallao? O bacallao agora con 5 minutos, tal, imos mirando o punto, pero é suficiente, como vende salgado tal, neste caso a ni saques esas historias non temos para nada. Así que agora, imos lavar as maus, esperar 5 minutos, mentre remexemos e contamos un conto, e chisquili chasqui, que estamos lambendo. Para flipar con isto. Hoxe cociñamos ajo arriero con lagostinos. Comezamos picando a cebola para rustrir nunha tixola cun chisco de aceite e sal. Para máis tarde, engadir os dentes de allo picados e ir botándolle viño aos poucos. Mentres, pelamos e picamos unha pataca coa axuda dunha mandolina para confeitar nunha tixola cun pouco de aceite, sal e un chisco de vinagre. Coa cebola xa rustrida, engadimos un tomate relado e subimos lume ata quitarlle humidade. Seguimos co bacallao, quitándolle a pel e cortando en anacos, ao mesmo tempo que limpamos os lagostinos para incorporar en riba das nosas patacas xa confeitadas e acabar cunha capiña do noso rustrido, un chisco de viño e as peles do bacallao, que unha vez solten a súa xelatina, quitaremos para empratar e comezar a papar. Ollo a este bacallao ajo arriero con lagostinos. Xa estou esperando a ver a cara de Lidia cando o probe. Porque claro, mételle aí, mételle aí. Buah, mira como rompe, Xa sabedes, un pouquichiño de bacallao, unha pataca por aí cun pouco de ácido, ese tomate, esa cebola e un algo de lagostinos. Empeza a cociñar, que este é o bacalao do Está Che Bo. Aburiño!